Moi bo día a todos e a todas. Benvidos a este pleno extraordinario. Bo día aos membros da corporación, personal municipal que nos acompaña e tamén que nos asiste no día de hoxe, especialmente a señora López Cillero, que vai facer asistencia para o sorteo das mesas electorais, a todo o personal de estatística, xornalistas, señor secretario, señor interventor. Comenzamos este pleno. Asunto número 1, señor secretario. Aprobación das normas sobre designación dos componentes das mesas electorais con motivo da realización das eleccións locais de 28 de maio de 2023. Ben, damos un salto tecnolóxico importante neste pleno. Non hai bolas, non hai insaculación, así que para que logo digan que a ESIA non se nota na vida dos coruñeses. Vai explicar o señor secretario en que consisten as normas para a designación dos componentes das mesas electorais. Dispoñen todos dun folio explicativo, pero, señor secretario, ten a palabra para dar conta do método. Sí, é un xeito de aplicación do disposto nos artigos 25 e 26 da Lei Orgánica de Réximen Electoral Xeral,
Entonces, a estos efectos, o Concello deuse de alta no portal do Instituto Nacional de Estatística e vais utilizar o programa do Instituto Nacional de Estatística de acordo coas instruccións que veñen no manual que se lles adxuntou a todos os membros da corporación coa convocatoria da sesión. É un proceso de designación totalmente informatizado, de xeito que se fai un sorteo aleatorio para cada unha das 295 mesas e xenera un listado con todos os electores resultantes titulantes de cada cargo, é dicir, un presidente, dos vocales e, segundo o que nos indicou a Xunta Electoral da Coruña, 5 suplentes para cada un deles. Entonces a aplicación xenera un ficheiro co resultado do sorteo que queda identificado unívocamente cos nomes, datas e hora en que se desvolveu o pleno extraordinario. Unha vez que se xenera este ficheiro, pois a xefa da sección de Estadística e Patrón me vai facer entrega dun pendrive cos resultados do sorteo que eu autentificarei como válido. Realizouse durante días pasados varias probas, a derradeira ainda foi o venres pasado, e o tempo que utiliza normalmente o programa oscila entre os 14 e os 20 minutos, pode ser tamén inferior. Por lo tanto, é o tempo que vai levar que finalice o sorteo e logremos, digamos, ter todos os resultados, as ventaxas que ten, a posible explotación estadística e todos os datos dun xeito moito máis completo que xenera automáticamente todas as notificacións que no caso da Coruña, ao ser 295 mesas, son aproximadamente 3.000 e pico notificacións. E este é o sistema. Ben, alguén ten algunha dúbida ou quere facer algunha pregunta sobre este punto? Non, ben, pois daquela. O procedimento será do xeito que acaba de explicar o señor secretario. Daremos inicio ao proceso de sorteo dos membros da mesa, que está totalmente informatizado, durará entre 15 e 20 minutos. Como non imos estar aquí mirando uns paus outros, suspendemos a sesión durante 15 minutos, retomamos a piques de que remate o sorteo e pasaríamos xa ao asunto 2, que sería a designación unha vez que se faga entrega dese ficheiro á presidencia da corporación. Así que, señora López Cillero, comezamos o sorteo. Ben, pois neste momento suspendemos a sesión 15 minutos e retomamos. Grazas.
Ben, por favor, imos ocupando os escanos. Grazas. Pois en 12 minutos rematou o sorteo, así que pasamos ao asunto número 2, señor secretario. Designación dos componentes das mesas electorais en base á aplicación das referidas normas, que é o resultado concreto do sorteo que efectuou o ordenador co Programa Nacional de Estatística. Pois efectuado o sorteo, xa se ten xenerado ese ficheiro e solicito á señora López Cillero que faga entrega do mesmo ao señor secretario do Pleno. Pois recibido o ficheiro, nada máis que para benizar os elexidos e elexidas, desexarlles unha boa xornada electoral e aos membros da corporación, moitísimas grazas. Remata aquí este pleno extraordinario.